O Concello de Boiro saca licitación a instalación de sistemas de seguridade no Parque Empresarial de Espiñeira. Tamén se mellorarán as beirarrúas de parte do polígono. O Parque Empresarial de Espiñeira continúa a súa renovación con dúas novas licitacións impulsadas polo Concello de Boiro. Por un lado, actuarase en parte da infraestrutura viaria do polígono industrial para terminar de arranxar as aceras na fase número 1 do polígono. É unha obra que sale a licitación por un importe de preto de 75.000 euros, e, como dicía, consiste en levar a cabo a mellora dese vial nesa primeira fase cunha longitude de 680 metros. Esta é unha subvención donde hai parte de dinero de fondos propios do Concello e tamén parte dela financiada pola Consellería de Economía, Industria e Innovación da Xunta de Galicia, específicas para parques empresariais. E, por outro lado, estará en licitación a instalación de sistemas de seguridade e vixilancia no propio polígono de Espiñeira. O parque xa ten vixilancia desde fai moitísimos anos. Cada certo tempo renovamos as cámaras por cámaras máis modernas, con mellor calidade. E agora o que estamos facendo tamén é pois zonas que quedaban sin cubrir ou que estaban mal cubertas, pois ampliar o número de cámaras, incluso con lectores de matrículas para saber os vehículos que entran e salen do concello. A verdade é que a experiencia que temos que as cámaras no polígono industrial son moi boas, porque, bueno, cando se produce algún tipo de incidencia aparecen reflexadas. E recorda que a comezo da legislatura o goberno boirense creou nas dependencias da policía local unha sala de pantallas onde se controlan todas as cámaras de seguridade e vixilancia que hai no concello, incluindo o propio polígono. E, bueno, e esta obra concreta de seguridade e vixilancia do parque sale a licitación por un importe de preto de 63.000 euros. Bueno, o obxectivo desta obra, como non podía ser, é a prevención, non? A prevención de non só de roubos, sino tamén de vandalismo ou danos nas propiedades dos propios empresarios, non? Dúas obras diferenciadas, pero coas que se busca dende o Concello de Boiro seguir mellorando o polígono industrial de Espiñeira, onde hai na actualidade preto de 50 empresas establecidas nos seus 324.500 metros cadrados.